días despois do 25 de abril, o pobo segue sendo quen máis ordea. E desta volta quere compartir esa orde únicamente de compañía co seu ben querido veciño Xosé Neira Vilas, do que esta colectividade se sinte moi orgullosa. Auga, pedra, sol e vento. Aquí a ledicia é tanta que todo rebule e canta, e o ulla vaise contento. Teño nestas terras asento, e un sentimento profundo, un amor vivo e rotundo polo val no que nacín. Levo a Grés dentro de min, son deste anaco de mundo. Dinos os versos Xosé Neira Vilas. Esta boa xente de Codeso, estou orgullosa de que sexa deste anaco do mundo, e desde este anaco do mundo quero participar co que ben sabe facer e tamén convidar a outras persoas que teñen grande arte para que compartan con nós. Entón a primeira desas persoas que compartiu parte das vivencias é Luz Fandiño, que nos vai presentar un poema dedicado a Luz, a Xosé Neira Vilas, dedicado a Xosé Neira Vilas. Un aplauso, por favor, para Luz Fandiño. Bueno, a Xosé Neira Vilas, antes de coñecelo persoalmente, eu xo conocía grazas ao señor Luís Ares, bibliotecario do Centro Galego de Bos Aires. E ali foi tamén cando li Memorias dun neno labrego, que é a miña que me chegou moi fondo. Empurrados polos ollos, Xosé Neira Vilas, aquel neno labrego, como milleiros de mozas e mozos que creíamos nas miragreiras e utopías. Ringleiras e ringleiras de migrantes que xa dende ben lonxe estaba feito o duro camiño daquel interminable e sangrante éxodo. Íamos, algunhas e algúns, enganados por unha carta de reclamación. Éramos carne de escravos, os que ninguén protexía, ríos onde se afogaron moitas primaveras, mares de soidades que prematuramente murcharon e engoliron ilusións e esperanzas. Claro que a todos non lles foi tan mal como a decote, a pesar a peor parte foi para as mulleres que andábamos soas. Fomos soños dourados e dos poucos que tornamos na testa lucimos fíos de prata.
todos e todas. Onte andábamos pola casa de Rosalía e hoxe teño a impresión de que estou ao mesmo nivel emocional, cunha diferencia, que a don Xosé Neira Vilas teño a sorte de telo aquí, de compartir ese espazo en persoa, ao mesmo nivel que Rosalía de Castro. Cando me convidaron a este homenaxe, a primeira impresión é quedarse un impresionado. A segunda é pensar que vou honrar, non? Honrado son eu de estar aquí. Por outra parte, que texto podo ofrecer que este a esa altura? E con ese dilema ainda estou aquí neste espazo que estou a compartir con todos e todas vos. Vou ler algún dos meus poemas que comparto no espazo de A Portada do Sétimo Andar, hoxe un espazo de todos vos. E como vin que por aí hai moitos rapaces e rapazas, pois eu pensei, igual non é mala idea, un poema que lle escribí a miña sobrinha, chamase Loaira. Loaira é ese espazo de sol que podemos disfrutar entre chuva e chuva, non? E di así: da caixa de música sae a luz de xaneiro, unha racha de sol que asiña pasa e cubre de esmeraldas o verde orballo da abundancia. Loaira baila coa raiola e as ondas, Loaira baila, e nos cabelos e trigo un golfiño surfea e brinca. E Loaira baila, Loaira canta, Loaira encanta. Loaira é ledicia que xoga na auga máxica, un lazo de luz eufórica que envolve as almas. Loaira, ritmo da vida que pasan gargalladas, ilusión grandiosa que funde a brevidade dunha vaca, cun sorriso de sol, a chuvia que sempre escampa. Loaira luz, Loaira raiola, Loaira sorriso, Loaira, Loaira baila, Loaira canta, Loaira canta. Foi escrito, pois, neste último outono, un outono que non deixaba pasar o verán, e como se o brao non quixera marchar neste mundo tolo que temos ás veces, que este tempo parece que está un pouco cambiado. Neste estado de cousas naturais que ás veces nos las tocan, canto necesitamos a palabra de don Xosé Neira Vilas. Outono, suave despedida de estío, demorado e tardío, e chegou outono de tons e sons, de arrecendo de terra reconciliada coa chonga, de luz ben aproveitada e puro crepúsculo, de máxica ensonación dos sentidos. Estremecen as polas as árbores, engalanadas co seu vestiario de rica diversidade. Caen as follas devagar nunha danza no aire, mais o ansioso desexo de pousar sobre o chan que ama e cubrilo paseniño co seu manto cálido. Prazer natural avante dun paseo na tarde, e hai alma que voa nun revoldeiro remoinho de follas, entra encantada na boa entraña da fraga. Moitas grazas. Labrado da miña mão, fiz
fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. En Coruña e Granadela, construída e rematada, que namora mirar prela, que namora mirar prela, que namora mirar prela. O meu arado é tan feito que pode incluso defender. Labradío sabardeito, labradío sabardeito, labradío sabardeito. Veño xa que dar de estreno o meu arado, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde de ir, buscalos máis que preciso, buscalos máis prescindir, buscalos máis prescindir, buscalos máis prescindir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Vi unha cousa que me chamou moito a atención. Unha persoa, unha calquera, leva unha vida de merda. O seu traballo é unha merda. E grazas xa por ter traballo. É unha merda porque está desexando chegar o venres. E luns, pero desexa que sexa venres. A súa parella é unha merda. Esa persoa ten un cancro ou unha enfermidade das denominadas importantes. A persoa sálvase, vale? E que fai? Volve a mesma vida de antes. Podemos chegar a ser tan panoios como para que a morte sexa incapaz de facernos reformular o que nos resta de vida. Un día, miña nai, unha desas persoas sen voz, decidiu ir ao teatro. Decidiu rachar coa rutina e camiñar cara ao universo da cultura a través do teatro. O seu fillo facía teatro. Entrou no teatro e un 26 de agosto, despois de ver moitas actuacións, atopouse cunha voz, a de Soseneira Vivas, e díxome: gustoume como falou ese home, gustoume moito. Ese día, na Casa de Cultura de Palas de Rei, meu irmán Fernando dicía algo así: vou dar noticia do cariño xurdido entre unha vaca e un neno, entre vacas e nenos. Gardar as vacas, levar a vaca pola corda. Mi madre, nosa madre, alindou as vacas no prado, levou as vacas da corda, acariñou as vacas. Quero dar noticia dun neno de fillos de caseiros, e canto iso con leve significa que esta é a nosa xente, e dar as grazas por estas estampas a don Xosé Neira Vivas. Vaguas do Xuxo, na feira, estiveu a Taradela cunha aperta derradeira. Amañece, unha brétema lixeira anda a espernear entre os árboles. O monte está vallado, cantaruxan algúns medros, un can ou ve a lonxe. Pola corredoira alancan Xuxo e máis seu pai. A marela vai tras deles, lévana pola corda. Quen os vise poidera dicir que os tres canean de mala gaña. Van para a feira de Besteiro. Pasa un home da cabalo, dá os bons días e adiántaselles. Un carro canta no camiño do agro.
A Amarela sempre lle deu pensar a leria dos carros, ten cavilado. Que quererán decir con ese renxe? Andarán a queixarse de algo? Agora ruguen a costa do Penedo. O sol debrúzase de vez sobre do mundo. Sentado nun croio, un rapazolo toca un pímpano de canavela. E outra vez a vaca musiqueira aguza as orellas. Lémbrase de Lisardo, aquel mozo de outeiro que lle daba moi bo xeito ao clarinete. Xuxo bota contas. Sabe que se van con Amarela para el Estedo é para se desfacer dela. Está en quedo, pregúntalle a seu pai. E logo, por que temos que vendela? Ten de ser así, neno. O rapaz cala. Seguen camiñando. Atravesan un regueiro e a vaca baixa o fuciño. Mentres bebe, olla a súa propia face no espello da auga. Sinte como se lle premesen a gorxa. Di para si: venderanme porque xa non lles sirvo. Eu fago todo o que podo, vou para onde me levan, como do que hai, estou da feira non me chista. Ponse tristurada, pero desemula. Bota de conta que non teñen valemento para ninguén as súas cavilacións. Chegan al Estedo, entran na feira do gando e comeza dali a pouco de sempre. Releas, xuramentos, pechas a mao e collan a seña. Feriantes, laretos, labregos que temen facer mala merca. Uns e outros abren a boca amarela, observan o pescozo e as patas, turranlle do rabo para ver se amolece. Pai e fillo están sentados nunha pedra. Sobre delas xantaron, entre o bruar do gando e os berros írtios e rouxantes dos homes que van e veñen. De certo que non podemos virar con ela para casa. Así é, neno. Tamén eu sinto, aunque non cho pareza. Na derradeira, o sol poñéndose, vendo que non era do caso agarrar máis, acordouse a venda. Por uns cantos billetes, a vaca trocou de dono, mercou na un tratante da vila. Xuxo e Amarela despedíronse. A él non lle importou bagoxar, inda que o vise a feira toda. Tamén a ela lle doía moito aquel arredamento. Anagou a cabeza e ceibou un lastimeiro. O rapaz acariñou nas coas dúas mãos e deu unha longa aperta de amigo, mentre lle dicía: Tarabella, miña Tarabella, así que te levan na nosa beira e ide extrañarte ben, Tarabelliña. Voltaron para a casa. A noite foi caindo. Estaban cansos e tiñan por diante unha andaina de 3 horas. Xuxo alancaba sen dar chío. Sería triste, amoviñado, matinando naquela venda. Seu pai comezou a explicarles: Deme de caso, neno, do teu sentir, pero as cousas son así, somos probes. A vaca tiñámola a ganancia. O capital é do señor Leandro, e foi el quen decideu vendela. Tal dispuxo por ser o verdadeiro dono. Cando chegaron de volta ao regato onde bebera Amarela, brincaron dun saque, xuntos, collidos pola mão. Seguiron andando. O facho da rúa bella pousábase na terra, facendo o camiño máis de barreiro. Decidiu subir por primeira vez un avión e foise a terra dos sonos, foise a Terra Santa. Ali bautizouse outra vez no río Xordán. Por primeira vez subiu nun teleférico. Por primeira vez aloumiñou as pedras do muro das lamentacións en Jerusalén. Volveu casar en Caná de Galilea. E unha vez bicada a tumba do seu ídolo Jesús, decidiu quedar aquí e non volver á rutina. As palabras de Xosé Neira Vidas, ofrecidas por meu irmán, acompañaron o seu enterro. Dicían así: creo en ti, nas túas maus endurentadas polo trafegar de cada día, que se xuntan para compoñer un bello ritual. Creo na sinceridade de cada prego que sae da túa voz. Creo nos teus ollos que dialogan abertamente coas imaxes dos altares. Creo nas doas pequeniñas do teu rosario, na túa auga bendita dos domingos e das festas de Gardar.
creo, en fin, na túa autenticidade, da túa fe sen retórica, sen fachendeo, da túa fe sinxela. Creo en ti, nai, e iso abóndame. Grazas, grazas, grazas. É unha honra para min estar aquí. Eu levo comigo polo mundo este libro. Nunca coñecín persoalmente a Xosé Neira Vilas, pero que mellor para coñecer unha persoa que a súa escrita, a súa poesía, a súa prosa poética, que tiña eu sinalado aquí, Credo. Xa non vou ler, acaban de o ler magníficamente. Despois tiven outros libros, pero eu diría que este foi o libro de poesía que abriu a miña alma. Cando o lín, digo, pois eu tamén podo escrever poesía. E vou ler agora aquí dous poemas pequenos, non fai falta que me aplaudan no medio. Un é Galiza e o outro é O Carro. Eu quería ler un poema que eu dediquei á miña mãe, pero ese poema escóndese de min. Desde que morreu a miña mãe nunca encontro ese poema. E teño publicado en algún lugar, pero non o encontro. Entón vou ler estes dous, que son moi breves. Galiza, cultura milenar que morres de ignorancia, de esquecimento inobre, de eclisadas consciencias. Maldigo a clase intelectual que te atraizoa sempre. Acomodaticios preguiceiros, incapaces de levar a escrita o que o povo transportou en súas maos e bocas ao longo de tantos séculos. Galiza. E O Carro, que é un carro real que teño no meu quintal. No meu quintal morre un carro. Nos ollos de quen o ve é apenas madeira que apodrece, mas eu sinto morrer as maus que o fixeran. Morren en min as vacas que del puxaran, e esvaece lá no infindo do ser o son do seu eixo. Sinto como cesa o rodar das lamias de ferro contra o chao. E xa non sei onde fican as marcas do tempo nas laxas por onde este carro andou. A casa veu nel o pan das leiras, veu leña que aqueceu os longos invernos de outros tempos. E nel paseou a mascarada no entroido. Non, non é un simples carro, non é madeira que apodrece, é un ser vivo que se rende.
Si, antes de recitar dos testiños, só quería dicir antes dúas cousas, que quero moito a Yolanda Drey, quero moito ao meu amigo Xosé Neira Vilas. Para min non é un favor, senón unha honra que le vale toda a vida. Bueno, este é un poema que escribín a miña filla pensando en todos os fillos e fillas de Galicia. E di así: Historia, lingua, Galicia, carta a miña filla. Non fagas caso, filla, non somos seres extraños nin vivimos nunha illa. Non lle debemos nada a ninguén, nin choramos unha civilización caída. Somos chama viva da nosa historia, sen cadeas, sen hipotecas, sen medos na mañá nacida. Non fagas caso, filla. A nosa lingua non é de pedra nin é palabra rendida. As nosas mans son caudal, o noso verbo río. Podemos soñar o que queiramos e acabar os sonhos cos beizos enchidos. A nosa guerra non ten procesos, non ten que buscar permiso. Somos Galicia, donos de nós, deste intre, das nosas caricias. Non fagas caso, filla. A nosa terra non está morta, está viva. É difícil que os nenos estén moito tempo calados, porque normal son nenos. Hai unha historia que vou contar, que é a historia da lingua, e dirixida a eles, bueno, a eles en especial, pero a todos tamén, porque non podemos deixar de ser nenos. E di así: contan os vellos que houve unha serea que tiña peixes no cabelo e plata na pel, que dos seus beizos nacían fermosas historias nunha lingua que non lembraba ninguén. Contan os vellos que estaba triste por non facerse entender e que por non visto fuxiu río arriba buscando morrer. Que foi dela, que foi dela. Os vellos contan que atopou a súa niña, boa amiga do Cempés, mecineira no tempo libre, persoa amable e cortés, que en silencio escoitou a súa historia mentre tentaba comprender as belas palabras desa lingua, fermosa e triste a vez. Contan os vellos que a súa niña surulla serea non a esquecer. E é por isto que a lingua da nosa fraga, Galicia, é un eterno canto de mel. Moitísimas grazas.
Que andas a dicir?
Só aviso de que poden chamar os de seguridade, canto menos. Chamar a seguridade? Ah, chamen a seguridade. Que veñen a asegurarme que isto non é unha torreta. Bueno, se en realidade eu contra vostede non teño nada. A música é a única parte da obra que me convence un pouco. Dade a cara, cobardes, non vos agochedes. Seguro que se esta xente toda estivese aquí aplaudindo, saíres saudar cando menos. Pero é que non vos atrevedes. Dade a cara, cobardes. Caso barullo. Cada dunha vez que vas facer que esperte, teño que rematar o sollo. Rematar un sollo? Que nós estamos en un sollo. É máis, que eu estou no teu sonho. Desde sempre, desde que o soño naceu. Desde sempre do soño, que é o único sempre do que podemos falar. A historia da mãe que estás a soñar. Claro. É que eu estou no teu sonho. Por suposto. Agora sei que aparte de que este espectáculo é patético, andares a xogar coa xente. Sabes que che digo? Que marcho. Non podes. Ai, non. Ti non te preocupes, que eu agora chantalle con pan. Elefantes, vou facer eu con esta xintiña, vou dar pena. Xa das pena, deches pena sempre. Non sei para que queres veras, quando tal gata, xa te vexo a ti enredando o trompo de elefantes. E non leos en os tigres mellor non pensar. Ainda se fosen monos, iso non sería moito pedir. Xa sei, vou pedir monos para o meu número. Onde vas? Pensas que a pedir é ter, non te atrevas. Desde cando está aquí esta muller? Non era do público. Claro, señora, o espectáculo comeza dentro dunha hora. Eu non podo verlo desde o público, teño que verlo desde aquí. Pero, esta non era a señora Mía. Era a mí.
Era moi... Colletería, non sei, que queres mediar? Por suposto que non. Pero, se non che dito, trouxeronche da man. Igual que da música. Ah, e o ordenanza tamén. Tamén o trouxeron da man. Estás tola. Imos ata o fin do mundo. Axúdasnos. Veña, axúdanos, por favor. Non podo. Estou agarrada, pero non agarrada. Vai forza, seguro que podes. Ben, ben, desengañonouse. Eu estou libre. Vamos. Cortos fíos do ar e pinto a noite con soños, podo romper as cadeas, iluminar mundos novos. Se pinto a noite con soños e cortos fíos do ar, podo romper este medo entre as estrelas cantar. Podo vivir vidas libres, podo sentir o merced, podo acordar o canto e ver o mundo nacer. Os soños son unha casa que podemos compartir, alzando desde o escuro e camiñar entre a luz. Que lonxe está tanta terra entre nós dos, pero dende que te fuche, ai amor, ai amor. Cando busco nos teus ollos, vagoa meu corazón, cantas cousas non pasaron. Ai amor, Pasaron meses en ano e a mocedade pasou. Pido por noites o tempo, ai amor, ai amor. Por ti agardo cada día a teigada de ilusión. Ven axiña volta a min, ai amor, ai amor. ai amor, que lonxaría, que soedade, que dolor, vivir sin ti non é vida. Ai amor, ai amor. Cartas va que cartas veñen e as palabras tintas son. Quero escoitar a tua voz, ai amor.
Fixen un pequeno poema que vou a tomarme a liberdade de recitarlo, pero primeiro quisera decir que, bueno, poderíamos falar de Xosé Neira Vilas horas e horas, que non chegaría, porque ten unha trayectoria brillante. Eu simplemente vou a dicir que me sinto orgullosa de telo coñecido e, por suposto, de contar coa súa amizade. Hai persoas que teñen a capacidade extraordinaria de facernos felices, de facernos medrar. Xosé Neira Vilas é unha desas persoas. Gracias por axudarme, polos teus azos, polas palabras agarimosas coas que sempre me recibes, por toda esa forza que me transmites e que sinto a necesidade de plasmar no papel. Gracias por darnos tanta vida. Este poema é para ti. E eres luz, cantarola de neno, ás veces Pepe e outras Balbino, sempre amigo dos amigos, o sorriso nos beizos, a man quente tendida, a palabra aceitada, e réndome ante ti, ante a túa verba florida, soños e auga, porque nada é máis eterno que a palabra. Se me permites, quero poñerlle voz a un texto teu que me parece fermosísimo, que ti escribiste a túa nai neste libro, e que a mí me parece, bueno, identifícome con él, como con todo canto escribes. Lembranza. O mencer eras ti, poñías claridade nas anelas, música nos gonzos de cada porta, lume de billardo os garabullos na lareira. O leme, lo, que o eixo terráqueo deu outra volta e roixe na coubo nas dentoiras da vida. Ti eras a mao que botaba nos pesebres o verde arrecendo do prado. Eras a forza do sangue bulindo nas arterias do fogar. Eras a campá que nos chamaba, a tenra voz resoando máis sacadas arañeiras do sono para nos decir que ainda vivimos. Nai raiola, alborada nosa, lembranza que renace cada mañá ao longo do tempo. Gracias a todos. Buenas tardes. Gracias a todos e todas por organizar este evento tan máxico. Eu ido a Fundación Neira Vilas, pensando que o evento era máis pequeno, e ali coñecín a Neira Vilas en persoa. E máis que preguntarlle, darlle as gracias foi el que me daba gracias a mí polos libros que deixei na Fundación. E agora, escoitando a compañeira Asun ler unhas palabras de nai, pensaba na miña nai que hoxe con meu pai cumpliron 50 anos de casados e por eso chegai tarde, por eso pido perdón por chegar tarde. Unha foto da Fundación Neira Vilas é o que provocou este poema cando fui con Miguel Alonso. As rodas de Neira Vilas. Unha bella casa de pedra coñecida como a Casa do Romano, onde nacera e vivira o cativo, o mozo, e onde voltou o escritor do Balbino, bello pero mozo logo da emigración. Unha vermella porta que estaba entreaberta, a roda do carro que parou o seu camiño, unha silla que está ali sempre por si ti chegas canso de andar, e unha vide que se perde fora da imaxe, a fermosa estampa que segue un buso, a oliveira, o acigo e abaixo a aldea de Gres. Esa é a imaxe da foto. Unha bella casa e nova casa de pedra, chea das memorias dun museo vivo. As ferramentas do campo, fornos, carros, os libros, o bello pupitre do Pepe, que cai. O timón do barco dos nosos mariñeiros, que cai do barco da migración. O timón do barco é a roda do afiador. Ainda agora,
Vindo de México atopei o chiflo dos nosos afiadores tamén, polas rúas de México. Ese é o barco Fundación Neira Vilas, a casa e a roda da acción cultural. Balbino e o leiteiro, polo libro de Neira Vilas, e gracias outra vez. Hai esperando o leiteiro neste cruce de camiños. Ti tes fame de outras terras, que monólogo, Pepiño. Perdeche o coche de liña, mas neste empalme de gres, ten que pasar o leiteiro, e non o podes perder. O teu masín que non para, cantas as idas e as voltas, e ti queres gañar outra vida. Ai, a familia, e a moza Aurora. E pensas na república, pensas na infancia, e logo a guerra e a posguerra. Din que o mundo é moi grande, tan pequena a tua aldea. Hai Gres, logo Compostela e Vigo. En un barco a Buenos Aires, a historia de tantos homes da aldea, a gran cidade. Hai esperando o leiteiro nese cruce de destinos, de azares, de idas e voltas. Que monólogo, Balbino. Boas tardes. Eu veño aquí a acompañar o Pipas. Temos feito cousas xuntos, mas desta volta vai cada un pola súa... O sea, a homenaxe por parte de cada un. Ben, eu son contador de historias e cantor e fago así cousas para crianzas, para nenos, para nenas. E entón, como tamén aquí hai crianzas, pequeniños e máis grandes, pois vou a miña homenaxe particular e penso que é unha boa homenaxe para un escritor e espallar a súa obra, non? Que tal mellor homenaxe. Entón eu lembro hai bastante tempo traballar con un grupo de títeres que se chamaba Faba na Ola e tiña unha obra que se chamaba O Espantallo Amigo. Eles me dixeron a ver se podían colaborar. E unha vez despois caín de casualidade na casa de Neira Vilas e non sei se lembra que aparecín unha violinista e había un acto así, foi unha cosa moi espontánea, como a Deus. Entón, vou contar a historia vou comezar a historia do Espantallo Amigo, porque é unha noveliña, entón vou contar como naceu o Espantallo Amigo. Para todos vos, tamén para as crianzas, para os nenos tamén. Escoitade. O tío Ramón de Reborneda tiña unha figueira ao pé da vila. Era a maior figueira da vila. E decían todos os veciños. O ano pasado deron con ela cos merros. Comezaron a petilar figo por figo, como se quisesen ver o que había dentro de cada un. O tío Ramón veña a escorrentalos e os merros a petilar os figos. O tío Ramón a escorrentalos e os merros a petilar os figos. Todo o día así, nesta troula belisqueira. Mas o tío Ramón, como é velliño e sábeas todas, un día, ollando para a figueira, dixo: xa está ben de tanta molar, ides ben. Oi, dito e feito, foi pola adiante, colleu dos casqueiros do piñeiro, máis non é, atónos cun bimbio, e aquel esqueleto así algo torto, encheu non pai a centella, non? Calzono, vestino, puxolle unha pucha, e puxolle un pexejo de corazón no peito. E así naceu, meus amiguiños e miñas amiguiñas, naceu o Espantallo Amigo, de lonxe, parecía un home. E que tamén hai homes que de lonxe parecen espantallos, non si? E ainda poida que os sexan. No puro todo palleiro hai un boneco de palla posto polos malladores cando fixeron de palla cálido tan churrusqueiro de cotempe vixiante no puro todo palleiro sempre arriba chantado día, noite, día
triste de do mismo tempo, na súa alteira moradía. Grazas. Realmente, as crianças contan toda a historia. Vamos, non tampouco quería estenderme moito, nin esperaba eu, nin penso que me esperaban eles que estivera aquí. Entón, fica para outra, como... Digo para outra ocasión. Deu paso a quen queira participar máis e despois, se queredes, pois polo conto. Bueno, eu quero dar as grazas non porque me invitaran aquí a este mais sendo para Neira Vilas toda unha se que se lle fala é pouca dou e segue dando a Galiza a súa dignidade, a súa integridade. E ven aí que, bueno, eu escribo un poemina que era para unha nena que viña, eu nací en Sar, e viña de un grois todos os días á escola. A escola era mala, peor que mala. Esa neniña, cando lle mandaban ir a falar, automáticamente, si decía unha verba en castelán, decía 4 en galego. E a mestra, que iba para a Monxa, estaba ganando méritos,
collían o, como se chama, a regla. E aquela nena tiña as mans todas, como a min, cheiñas de sabelóns. Bueno, esa señora, pois tiña unhas orellas de burro, de cartón, e logo por riba ainda un cartaz detrás que lle poñía, e o cartaz decía: yo soy una burla, yo no sé hablar. Así era. Bueno, pois dos primeiros poemiñas que eu escribí, pois saleume, transformei a nena nun neno, que ben podía ser nena. E sabedes que hai aldeas que se lle chama o avó e a avoa madriña e o avó padriño. Entón o neno dille: madriña, eu hoxe non vou á escola. É porque nasci meu rapaz, porque os rapaces da vida dime que eu non sei falar. Burla, se de canta eu digo, chamanme fai loco e aldeano. E non é que eu me vergolle do noso doce falar, nin de ser desta aldeiña que é o máis fermoso lugar. O que me mago, madriña, cando eu lle vou contestar, sai o maestre e me di que deprendeu a falar nesa lingua que para mí ainda é peor que a dos cans. E agora abusando de vos, outro pequeniño, isto, bueno, trouxome máis de un problema, sí. Di: o pan do emigrante ne pan de envexar, e pan moi salgado das vaguas vertidas, e está misurado con feres de escravo que até o pensamento queren lle quitar. Traballa, non escoites, non fales, nin mires, e con esas vergas coges ese pan. Xa que me chamou, non vou ler un poema. Vou aproveitar para ler o meu testamento, porque hai moitas persoas e as teño atención para ler o meu testamento. Na horta detrás da miña casa hai unha merra, non sei que chaman merros masculino, pero na miña zona chamanse femenino. Son as merras. E é moi curiosa, fala comigo ou eu con ela, teño ese dom. Non o descubrín ata hai poucos anos, pero desde que o descubrín levo falado moito con ela. E convenceume para que eu testase a favor dela. Entón vai, todo da merra. Eu son o último vestixio da miña estirpe. Dixo unha merra, xa me deu 3 avisos. Subiuse ao pexigueiro, a ponla do medio, escreva os teus desexos antes de parar o tempo. Reparte o mundo, reparte aquilo ao que xa despertences. Onde? Onde podo eu achar tan grande pergamiño? Onde, sen cegar as almas todas dos carballos? Escreve no ar, solta libres as palabras. Tu falas e eu vou movendo o vento que as leva. Olla, para min, o xardín e o pexigueiro. Desculpas, eu se me a cabeza. Para min o xardín
camiño ao pesigueiro. Eso é doado, amiga vestido preto. Mas a quen deixar o peso do meu silencio? A quen o recanto da terra que non pisei? A quen os segredos que me contou o mar? A quen as caricias das ervas do rigueiro? A quen as pegadas que me leran na neve? A quen os suspiros do loureiro? Os retratos da montaña na xanela? A quen o Deus do que eu descreo? A quen? A quen? Dime a quen? A min. Eu son quen fica. Quen te siga é estranxeiro. Meu mundo, da merda. Anda, pule, escreve. Escreve, liberta o verbo e di todo. Todo para a merda. O meu rente moitos homes. Non os coñezo. Son mestrados. Pero a ti que te encontras a la lonxe, máis aló dos desertos e dos lagos, máis aló da sabana e das illas, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Si é túa a miña noite, se chora cos meus ollos o teu pranto, se os nosos sonhos son iguales, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, el negro y el blanco, entendo semellantes as feridas. Como mi irmão che falo, por enriba de todas as fronteiras, por enriba de puros e matados, se os nosos berros son iguales, como mi irmão che falo, como mi irmão che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, sientes en pobreza, se sofres de injustiza,
Graciñas. Graciñas a quen tivo a idea de organizar isto, graciñas aos amigos e compañeros do sétimo andar por deixarme estar aquí. E graciñas a Luis Neira Vilas, porque desde que era ben pequena me fixo un regalo moi grande. Regaloume unha historia que foi unha das historias que máis me removeu cando era pequena e que me fixo coller gusto polas historias e polas palabras e descubrir que as palabras pois iban ser unha arma e un camiño e unha maneira de acompañarme sempre, porque as palabras serven para todo, para querer, para gritar, para dar as gracias, para todo. E nada, así que a verdade é que non sabemos ben como contribuir aquí, porque, como dicía o amigo Alfonso, eu que podo ver. E realmente, pois, bueno, como que me regalou palabras, pois eu quero devolverle as miñas e decidín escoller os poemas que son importantes para mí. Porque foi o primeiro que fala de verbas e que foi o primeiro que saí nun momento determinado e a partir do cal, pois, foi saindo unha chea conta de cousas que vai ser convertir nunha especie de viño dentro de uns días. E outro que foi o último, que espero que non o verdadeiro, que escribín esta semana, que foi unha semana así un pouco revuelta de emocións, de palabras e de cousas boas e non tanto. E iso. Alén das verbas, expira en ti, ante ti, se os teus ollos me miran, detida, soluzca a cariña do mar que alumea o meu peito. Respira, que os teus ollos se elevan as moreas de ar que me viven dentro. Retida no segundo que caes cos teus ollos en min e me deixas en tempo. Prendida, os meus ollos te miran co agar das marés, alumiño de lonxe, suave o alento. Expira ante ti se os teus ollos me miran. Verbas mudas que non deixan segredos. Camiños de pedras e pés feridas, ventaxes vermellas, apretar os dentes, andares de sangue e sorriso. Son oleiros e as fontes os que digo adeus, desfeita en pezas pequenas entregadas a quen me entreguei, feita de anacos grandes daqueles a quen amei. Sumo e sigo. Amor, palabras, libros, apertas, choros, risos, estudio, quero, aprendo, escribo, vivo. O meu nome, galega, meniña, filla, amante, muller, amiga, case doutora que aprende. E diante, un muro. Tempo de rufiáns escuros a pagalumes. Marcha. Recurtes, trampas, medo. Xeración perdida. Ou nini ou marchas. E que o que queres todo regalado. Creciches por riba das túas posibilidades. Marchas ou nada. Pois eu escollo nadar. Gracias. A pena do corvo era un penedo maravilloso que había aquí no alto de Codeso, no que contan os veciños e as veciñas que se pousaban moitos corvos con moita forza. E esa corva, esa pena desapareceu, pero continúa nesta asociación, continúa na memoria colectiva. Quería falar de que non pase máis, que somos capaces de manter no noso espírito moitas penas do corvo, pero se as temos diante, moito mellor. Este poema fala diso. Garda agua a memoria dos camiños e retorna ao sol líquido ao seu leito máis bello. Perto ten niño a garza. Sobre a entraña longa da soldade da ave discursan os gigantes en canto a asa espera días desde o sur. Chove unha revolta bella en espiral. Nela erguemos a voz, coa forza da rocha en tempos de silencio, e deixamos pegada inviolável na terra de Calais, onde descansa o ouro xunto a moura, na cabana eterna da memoria, na cabana do sol, porque persiste o soño, porque renace a luz.
Antonio Solana que acompañe a Xoseneira Vilas para facer entrega da pena do corvo simbólica e do noso cariño real. Boa tarde. En primeiro lugar, darvos as gracias por estar todos aquí. O cónsul de Cuba, José Antonio Solana, que ven a correr dende Vigo. Ali foi rescatado para vir ao evento. O presidente da Real Academia Galega, a Jesús Alonso Montero. A todos os artistas que hoxe desinteresadamente se chegaron ata aquí, dende moitos recantos do país, para ofrecer o seu talento, o que mellor saben facer, e mostrarlo a todos os veciños de Codeso e a todos a xente que se acercou dende moitos lugares, para que todas e todos pudésemos compartir todos estes valores que propiciaron a ilusión e as ganas e o cariño que lle temos a esta figura que está hoxe aquí homenaxeándose. Moitas gracias a todos e a todas. Xoseneira Vilas, xa de mociño, xa facía teatro aquí no noso concello, concretamente en Pontevedra. Con 18 anos marchou para a Argentina, onde traballou de día, onde estudou de noite, pasou ali 12 anos. Despois foise para Cuba, onde pasou 30 máis, pero escribindo sempre en galego e publicando sempre aquí no noso país. Compilou moita información sobre os galegos inmigrantes e gracias a él, moitos deles souberon o que realmente era o noso povo. Xoseneira Vilas tivo a honestidade de escribir o que lle é propio, de falar do que sabe, do que é seu. Nós somos dele como a él é noso. Nas súas obras hai unha dignificación da vida do campo, da labrega, do labrego, da nena, do neno e, en particular, do neno labrego. Nos seus libros fai referencia, moitas referencias a Boquillón, a Feira de Estedo, ao Mundial, e nesta última obra que fixo Esperando a Leiteiro ten como principal escenario o Empalme de Pilar, e de aí de volta de un a outro deses escenarios, todo eso estaba implícito. Queremos agradecerle tamén o labor da súa fundación, Cita Inglés, onde moitas nenas e nenos do noso concello acoden como usuarios da súa completa biblioteca. Para nós, Xoseneira Vilas é un orgullo, o orgullo do Val do Ulla, porque tanto en Argentina como en Cuba deixou nun bo lugar a Galiza, primeiro só e despois coa ben querida Anicia Miranda. Esta homenaxe faise extensiva tamén a ela, que nas súas obras sempre dignificou as nenas e os nenos. Anicia tomou a decisión de escribir en galego e fíxose veciña do Val do Ulla, onde o seu corpo descansa e o seu espírito sempre vai vivir. Temos que recoñecela como galega por méritos propios. As veciñas e veciños de Codeso, a través desta Asociación Cultural e Juvenil Pena do Corvo, queremos entregarlle a Xoseneira Vilas un pequeno agasallo, recordatorio deste día. Unha pedra de seixo, moi simbólica para nós porque imita a nosa pena do corvo, que se atopaba no alto da serra, dende onde se contemplaba o Val do Ulla, e que, aínda que agora non está, segue estando en todos nós, na memoria colectiva. Con esta pedra que durará sempre no sentir, queremos homenaxear. Queremos, por último, facer extensivo esta homenaxe a todas as persoas que nos anos difíciles se mantiveron fiéis ao seu povo, como Isaac Díaz Pardo, entre moitos outros, por facer prevalecer os valores, a cultura, o patrimonio e a nosa humanidade. Esta homenaxe é un momento no momento, pero queremos estendela nos tempos para seguir agradecendo, seguir cultivando a senda do noso. Como labregos que somos, a beira do exemplo de Xoseneira Vilas e de Anicia Miranda, queremos continuar a nosa tarefa, polo que abrimos e preparamos terra para cultivar. Iso mesmo é
polo que fixo Neira Vilas para que os que veñen detrás e para todo o povo. Moitas grazas, ben querido Xosé Neira Vilas. Boas noites. Acaba de dicir o presentador que vou dicir unhas palabras. Voulles dicir, eu son da aldea como Balbino, dunha aldea do Ribeiro, nacemos no mesmo mes e no mesmo ano, no ano 1928, novembro do ano 28. Ele é moito máis vello que a mí, porque naceu a 1º de novembro e eu nací o 28 de novembro, por tanto é bastante máis vello que a mí. Pero somos da mesma quinta. E como son da aldea, hai unha cousa que nunca esquecín e que na medida do posible fun tratando de perfeccionar. E é a memoria para a canción tradicional, a memoria para os ritmos da tradición musical galega. E voulles dicir, teño bastantes anos, como acaban de percibir, e teño estado, poden creer que é así, en moitos actos, algúns moi semellantes a este que vostedes están protagonizando, pero poucas veces o pasei tan ben, tanto que parte do éxito do acto debes a mí, porque cando cantaban desde Mini e Mero as pandereteiras, unha voz que andaba por aí que non estaba prevista era a miña. Por tanto, se algún día alguén fai a historia de Codeso e di que houve un acto musical moi importante e menciona as pandereteiras e menciona o Justo do Boi e todo iso, tamén teñen que mencionarme a mí. Como se saben vostedes, tanto as persoas da parroquia de Codeso como os organizadores, supoño que os extraordinarios organizadores deste acto, que aínda que é heterodoxamente moi longo, aínda podería ser máis longo, porque salvo os neniños que de vez en cando exercen o dereito de discrepar, a xente estaría aquí polo menos 2 horas máis. Eu non sei se vostedes saben que Codeso hoxe é a capital literaria de Galicia. E é a capital literaria de Galicia porque en Codeso está sendo homenaxeado un dos grandes escritores que deu Galicia desde que hai literatura moderna, desde hai 150 anos. Como saben, estamos celebrando o 60º, palabra que lle gustaba moito a Isa Díaz Pardo. Son os 150 anos da publicación de Cantares Gallegos, que é importante non só por ser o primeiro libro en lingua galega de Rosalía de Castro, senón porque é o libro fundacional, ou dito desde outra perspectiva, é o libro auroral da literatura galega. E desde esa hai 150 anos, certamente ten habido grandes poetas, grandes narradores, grandes dramaturgos, grandes ensaístas, pero é difícil atopar entre os 5, 6, 8, 10 escritores que están no cumio do Parnaso galego unha voz literaria das características de Neira Vilas, que non é só o narrador, aínda que moitas veces o narrador é tan importante que ensombrece outras páxinas súas, as páxinas memorialísticas, os artigos, os estudos, os libros de entrevistas, a poesía, etc., etc., etc. Sería eu mal amigo e sería mala persoa se non mencionase, porque é inevitable, o falar de Neira Vilas se non mencionase a Alicia Miranda, que xa nos deixou. Coñecínos físicamente o mesmo día, no aeroporto de Barajas no ano 72, cando eles viñeron por primeira vez a Galicia, ela por primeira vez e el por primeira vez desde que marchara para a Argentina no ano 1948. Pero desde aquela xa tiña, e non vou dicir hipérbole ninguna,
150.000 cartas de Neira Vilas ou algo así, se non 150.000, 149.000, 1000 arriba, 1000 abaixo, porque Neira Vilas eu creo que ten escrito millóns de cartas, porque Neira Vilas foi primeiro en Buenos Aires, logo na Habana, algo así como unha factoría literaria, non para falar das súas páxinas literarias, sino para enviar un libro, para ponerse en contacto con alguén que en Turquía ou donde fose, no sitio máis remoto do mundo, estaba interesado por un poema de Rosalía, estaba interesado pola nosa emigración, estaba interesado pola República, estaba interesado por algo que concernía de algún xeito a Galicia. E ese é o Neira Vilas que escribe, ese é o Neira Vilas que dá información, ese é o Neira Vilas que de vez en cando sorprendíame traducindo textos meus casi non publicables na España franquista e que aparecían ali nun periódico que se chamaba na Habana España Republicana. E Neira Vilas, eu sempre insisto que Neira Vilas aparece en grande cunha magnitude extraordinaria no discurso literario galego con ese libro do ano 61, Buenos Aires, que se titula Memorias dun neno labrego. Eu teño que confesar que Memorias dun neno labrego casi me fixo ver o mundo non de outra maneira, porque se me permiten, eu daquela xa era marxista, pero por primeira vez hai na literatura galega o protagonista dun relato que ademais conta a súa vida e que ve a vida desde abaixo, porque labregos na literatura galega, caseiros na literatura galega, campesinos na literatura galega, hai moitos. A literatura galega no 19 e parte do 20 é unha literatura rural, no sentido de temática rural, pero nunca aparecera un ser humano que nos está explicando o mundo desde a súa condición de clase. Vostedes recordan aquel famoso chiste, que era unha cousa da vida de Castelao, cando unha neniña pequena lle pregunta a unha nena grande, porque nas aldeas non hai autoridades, nas aldeas non hai profesores, non hai doutores, non hai catedráticos, os grandes son os que saben, e os pequenos, eu tamén fui na escola neno pequeno e pensaba que os grandes, os de 13, 14 anos, sabían o casi todo, por lo tanto, o que dixeran os grandes era o saber. E nesa cousa de Castelao, unha nena pequena pregunta a unha nena bastante máis grandiña, porque a grande é a que sabe: que comerá o rei? Fíxense en Castelao. É dicir, este é un texto marxista, evidentemente. E a nena di comerá e non sabe. Puntos suspensivos. Comerá, puntos suspensivos. Comerá, non sai o complemento directo, porque unha nena que pasa fame, unha nena que come caldo ás veces que non ten unto, unha nena que en todo caso non come pan trigo, come broa, ou mal pan de millo, que sabe ela do que come o rei, que comerá caviar, polo menos, digo eu. Entón, aquela nena, por fin, despois de moito esforzo, contesta: comerá sucre. O azúcar era o que se comía co arroz con leite, era o que se comía o día que había fume na igrexa, como se decía na miña aldea cando eu era pequeno. Era o que se comía o día da festa do patrón. Evidentemente, a nena está vendo o mundo desde a súa clase social. Ese é o Castelao demótico, que ainda non é marxista, ainda non fora a Unión Soviética, no ano 38, que veu un pouco tocado cando regresou en xuño do ano 38. E Balbino é curioso, porque eu sempre me pregunto: será certo que conta o noso amigo Pepe, que encontrou unhas follas escritas por un tal Balbino, e ele o que fixo é pasalas á máquina, darlas ao impresor e publicar un libro, Memorias dun neno labrego, que ao parecer é dele, Xosé Neira Vilas. Pero calquera día aparece por aí Balbino, con 84 anos e medio como a nós, reclamando, entre outras cousas, os dereitos de autor, e iso vai ser un problema tremendo. Bueno, non sabemos se as memorias son de Balbino ou as memorias ponnas na boca de Balbino Xosé Neira Vilas. En todo caso,
Balbino é un camarada noso, é un home que ve o mundo desde abaixo, un home que ten conciencia de clase, e un home, un neno, un adolescente, que ten un sentido da rebelión, de que o mundo está mal feito, de que o mundo ten que ser de outra maneira, de que o mundo ten que ser de outro xeito. E este é o Xosé Neira Vilas, que ten a sorte de casar con Alicia, e que logo teñen a sorte de que van a Cuba, que está estreando Revolución, quizáis o feito máis romántico que se ten dado na historia da humanidade. Porque eu, que daquela era moito máis novo, indo a Somoxe, eu sei como bateu no noso corazón unha revolución que ademais falaba nun idioma que nós sabíamos. E nun idioma que, por outra parte, era o idioma dun dos seus líderes cando os seus pais vivían en Galicia, na provincia de Lugo. Por lo tanto, en ese momento, Neira Vilas chega de ganchete de Alicia Miranda, pero eu non sei se quen casou con Alicia Miranda foi Neira Vilas ou Balbino, habería que preguntar por a parroquia. E chegan a Cuba, aquela Cuba, e aquela Cuba evidentemente está incitando constantemente o noso escritor, en todo caso, a que non se esqueza de Balbino, para que Balbino, con aquela concepción do mundo e das cousas, siga escribindo. Esta é unha das originalidades de Xosé Neira Vila, a quen estamos homenaxeando, a quen están homenaxeando estas xentes de Codeso, e onde todo é grande, desde a presentadora que é o sumum da simpatía, que creo que se chama María Xosé, preguntei polo seu apelido, pero xa o memorizarei, hasta a última pandereteira, pasando polas meniñas do teatro, polas que representaron a peciña teatral de Alicia, etc. Eu podería seguir falando, pero pensen que aquí, señoras e señores organizadores deste acto, trouxeron, menos no meu caso, a mellor xente do mundo. Trouxeron a Luz. A Luz coñecina eu no ano 67 en París. Era o ano en que se dedicaba o Día das Letras Galegas a Curros Enríquez, e eu falaba ali, porque non sei se era só que quen organizou aquel acto foi o Partido Comunista. Por un comunista que había no Grove que estaba exiliado, que se chamaba Ramón Garrido, que pasa que non se podía decir, porque o Partido Comunista de España, que pertencía no ano 62, pois estaba prohibido en Francia. E ali recitou un poema que me gustaría recuperar, Luz, un poema dedicado a Curros Enríquez, que foi unha das musas máis rebeldes que ten dado a nosa poesía. E ademais de pandereteiras que desconecía, de gaiteiros que desconecía, de bandas de música que desconecía, trouxeron a Mini e Melo. Mini e Melo, que son algúns dos cantantes máis detestados de Galicia. Máis detestados, pola minoría que goberna Galicia. Porque cando os ven vostedes na televisión, cando os ven en grandes eventos, por exemplo, cantando no Club Financeiro de Vigo, supoño que nunca. Bueno, porque cantan o que cantan. Os estuveron moi moderados, casi estuveron de dereitas. Menos, no poema Irmãos, que ese vai a misa. Ese vai directiño a misa da Revolución. Así que aquí está o mellor do mellor do mellor. Felizmente tamén temos connosco o cónsul de Vigo, perdón, o cónsul é que o coñecen en Vigo hai poucos días, nun acto en que tomaba posesión para a nosa organización, o presidente Maduro, en Venezuela. Sei que acaba de chegar, hai uns meses ou un pouco máis, por lo tanto non deixa de ser este un acto de benvida. Eu prometinlle que lle faría unha visita en breve, e así o farei, e como lle dixen a súa señora esposa, elles de levar un libro que lles vai gustar moito, porque preguntoume ela quen era o autor do poema Irmãos. Dixen da música Mini e Melo, pero da letra é un gran poeta civil de Galicia que se chama Celso Emilio Ferreiro. E Celso Emilio Ferreiro fixo un poema excelso a Ernesto Che Guevara, e publicouse aquí, señor cónsul, na Universidade de Santiago, alá polo ano 94 ou así,
un volumen, o conxunto de poemas en galego que hai, deso sabe moito Neira Vilas, porque primeiro unha boa parte deles publicou na Habana, e ali aparecen ilustrados. Logo fixos unha edición bilingüe, exemplares desa edición figuraron hai cousa de 5 ou 6 anos cando se celebrou na Habana unha feira do libro en que o país, a cultura invitada era daquela Galicia. Pero eu teño para vostedes un exemplar, porque eu sabía que iba a haber un cónsul novo, porque aí sabemos non. E dixo, bueno, vou reservar destes exemplares para cando veña o cónsul novo e lean, entre outros, ademais dun poema de Neira Vilas, outro de Méndez Ferrín, un de Alfredo Conde, estou citando un de memoria, en tempo que non vexo este libro, leva un prólogo meu, hai un poema extraordinario, que eu non sei se alguna vez cantaron Mini e Melo, o poema de Celso Emilio, pero cantarán. E dito isto, eu prácticamente me despido, pero cheguei aquí a Codeso con este libriño, porque eu tamén quería agasallar unha cousa física a Pepe Neira Vilas, porque el non sabe que hai cousa de 5 ou 6 meses houbo un congreso na Universidade de Salamanca sobre un gran novelista brasileiro, comunista, Xorxe Amado, que era o centenario do seu nacemento. Sí, e nun deses traballos, que quizáis é o traballo que eu expuxen e que está recolleito aquí, fálase de moitas cousas que teñen que ver con Xorxe Amado en Galicia, pero aí aparece o nome de Neira Vilas. Por lo tanto, Pepe, eu deixo este libriño para ti, porque ni siquiera tiñas noticias de isto. Vai decir unhas palabras o cónsul de Cuba, José Antonio Solana. Un aplauso. Me van a perdonar, pero hay algo que no me funciona, es que yo no puedo hablar sentado, tengo que ponerme de pie. No es para robarme el show, sino que siempre, hasta en mi casa es así, para hablar, cuando voy a hablar en serio tengo que estar parado. Hoy es una tarde para mí muy hermosa, ha sido muy intensa. Es una tarde que un poco es reivindicativa. Primero debo pedir disculpas por haber llegado tarde, pero tuvimos una actividad en Ogrove para conmemorar con unos compañeros del Partido Comunista Portugués el aniversario de la Revolución de los Claveles y a la vez un poco de solidaridad con Cuba, con Venezuela. La segunda cuestión que tengo que reivindicar es que me entraron tan rápido que no tuve tiempo de saludar a mi amigo Jesús Alonso. Me di la mano y no. Entonces, más allá de eso, el gran reto para mí hoy es hablar de nuestra entrañable hermana, a quien consideramos un compatriota. Yo llevaba días estudiando sobre su vida, sobre su obra. Veo que cualquier palabra sería poca, pero además estaría en blanco y negro. Esto está pensado con el cerebro. Yo prefiero a Neira hablarle con el corazón. Nunca lo había visto personalmente. Conocía quién era, por supuesto. Pero me doy cuenta que viéndolo a ustedes, ese homenaje, ese tributo que le han rendido tantas generaciones, el cariño que se le dispensa, me parecería muy frío leer algo que estuve horas y días pensando. El segundo reto es cómo tratarte. Te voy a tratar de tú, de querido hermano. Eres un hombre que has aportado mucho a nuestro pueblo, al pueblo cubano, al pueblo gallego, que has aportado mucho a las letras progresistas universales. Un hombre que llama la atención, sobre todo en tu verbo, en tu prosa, en tu escritura, que dedicas mucho de tu vida a la niñez, a la emigración, al campo, y trasluces a través de tu visión
todas esas vivencias que todavía hoy llevan muchas personas sobre sus espaldas. Ese es, a mi modo de ver, sin ser un crítico de literatura, tu mayor medio, tu calidad humana, tu valentía y sobre todo tu sinceridad en la letra. Creo que mi mejor homenaje para ti es un regalo que te doy humildemente. Yo quiero leerte, mis dotes poéticas son nulas, pero quiero leerte una poesía de Martí dedicada a la amistad. Seguro que la conoces. Lo que la voy a tratar de leer en gallego. Cultivo una rosa blanca. Seguro la conoces. Cultivo una rosa blanca en xuño como en chaneiro, para amigos sinceros que me da a súa man franca, e para a rueda que me arranca o corazón con que vivo, cargo, estruga, cultivo a rosa blanca. Esto que a ustedes, muchísimas gracias. De verdad que para mí es un honor estar entre ustedes. Créanme que voy a hacerlo con bastante frecuencia. De hecho, ya coordiné con él para vernos, dedicarnos un día. Tengo mucho que aprender, tengo mucho que conocer de la vida de este hombre y de la vida de ustedes. Mi abuelo fue gallego y para mucha honra. Por tanto, lo siento a ustedes como propio y me siento como uno más de ustedes. Muchísimas gracias por esta invitación. Dedicar unas palabras, Susana Iravilas. Queridos amigas e amigos, amigo Xesús Sanxás, alcalde de Boqueixón, queridos amigos presentes como Esperanza Lema, como a poeta de Bueu, magnífica poeta Asun Esteves, que dixo aquí un poema moi bonito. Ben, e outros amigos e amigas están por aquí. En primeiro lugar, quero agradecer a presencia de vos todos, porque hai que ver que este lugar está cheo, xa cheo. Ademais é curioso, porque non é un... A mí teño feito homenaxe por aí adiante, lonxe, pero o máis importante é isto, un homenaxe a 7 km onde nací e onde vivo. Un homenaxe no Concello de Boqueixón, que é case o meu concello. Eu nací e vivo no outro lado do río Ulla, pero en realidad estou vinculado a este. De Boqueixón era meu pai e meus avós paternos. Boqueixón celebraba o noso entroido do Ulla, cos senares e cos correos. En Boqueixón, na provincia, bueno, na zona de Pontevedra, fixen o teatro entre os 16 e os 19 anos, teatro en galego, obviamente. En Boqueixón, incluso está no médico de cabeceira, non está no outro lado do río, está deste lado. É que vincúlame moito ao Concello de Boqueixón, as terras de Boqueixón. As leiras de meus pais estaban fundamentalmente dando da Cadorría, que eles traballaban. E así. Agradezo en primeiro lugar, ademais da presencia do alcalde, a presencia e a actividade tan eficiente de María Xosé e de Paulino, además dos meus compañeros. Además de los compañeros da Asociación Cultural Xuvenil A Pena do Corvo. Que curioso, A Pena do Corvo. O homenaxe de hoxe foi un homenaxe, como diría Castelao, tiernísimo. É un adxetivo que dice tiernísimo. Quero agradecer as palabras do bello amigo meu, profesor emérito da Universidade de Santiago, escritor e presidente da Real Academia Galega, Xesús Carlos Montero. E as palabras de Xosé Antonio Solano, cónsul de Cuba de algún tempo. Digo de Cuba en Galicia, pero non é só en Galicia, cónsul de Cuba tamén en Asturias, en Cantabria e en Castilla e León. Cuidado, en Galicia reside, pero a súa órbita de actividade vai moito máis alá. En fin, tiña aquí unhas notas, pero que nota ni nada. Codeso, como digo, está a 7 km. Codeso ten un nome bonito. Vos sabedes que os codesos son ese arbusto que ven na malimada cando se roza co gabino, que se desarma de campesino. O codeso
utilízase incluso para corras para cestos, igual que os limpios. O codeso utilízase para un medicamento para os cuxos, para os beceros de determinada enfermedade intestinal dos beceros, dase yeso. O codeso ten moitos usos, ten unha floriña moi bonita, amarela. En fin, e o codeso utilízase na noite de San Xoán entre as ervas escollidas o 24 para queimar o 24 de xuño todos os anos. Dulces de galego por Mambis. Eu teño un libro que se chama Galego que lutar por a independencia, que hoy aparece con seus nomes, apelidos e todo. Incluso hai un de por aquí cerca, de Prevediños. Hai un de Prevediños, porque ocorre que cando vimos os corpos de exército no Archivo Nacional, cando eles se anotaban, ali no frente, pois decían a provincia, ou ao concello, ou a parroquia, ou dicían Galicia, ou dicían España. Hai moitísimos máis que eu anotei, pero dicían España non podo anotarlo como Galicia, que son en Pereira, a Culleiras, pero un puxo a parroquia é de Prevediños, a poucos kilómetros daqui. A poucos kilómetros daqui, debo decir de paso, como anécdota, que non Palme de Vilar, a 2 kilómetros daqui, transcurre a miña novela recente Esperando o leiteiro. O leiteiro era un coche que viña, que traía cacharros con leite da Arzú e todo por aí, e que chegaba a Palme e seguía para Santiago. Pois que perdían un coche de liña allá en Pontevedra, non podían collelo, chegaban tarde, ou ocurrirse máis tarde xa, camiñaban por 7 km e colleu o leiteiro. Este mozo que emigra tamén colleu o leiteiro. En fin, Solano, ademais, podía decir máis de... A Solano non entendo galego perfectamente, ahora tengo un avó galego, eso o dixe, que daqui para aquí non entenderá mi outro, e queda máis remedio, ao cerrar. En Galicia, pois, terá forzosamente que vincularse máis co galego. Quero dicir que, ademais da participación na guerra por a independencia, desde Cuba, cando aquí tiñamos hasta o 72% de analfabetismo, sobre todo na Mariña Luguesa, desde Cuba financiaronse 200 escolas, en total 310, pero maioritariamente desde Cuba. En un concello de Viveiro, no ano 1919, non había un só analfabeto dos mozos que iban para o servicio militar, gracias a 16 escolas feitas polos cubanos, los galegos cubanos aquí. En Cuba naceu o himno galego, cantóse por primeira vez o 20 de dezembro de 1907. En Cuba deu por primeira vez a bandeira galega, que son a fijáis agora, o 25 de xulho de 1904. En Cuba naceu a Academia Galega, pero non só naceu en Cuba, se comunicou a Manuel Munguía aquí para que continuara a se crear realmente en Galicia, non que se estiveron delante de moitos anos. Non había ninguna diputación, nin concello, nin que sostivera a Academia. E que pagar só un boletín que editaban, o archiveiro bibliotecario, e o aluguer dun local. E non tiña, a veces chegaban xa casi os 3 meses, dicían que volvían un carro, entreguei na Academia Original de Carta de Burguero, van por botar daqui este local a tal. E sempre chegou o tempo en dificultades enormes aqueles emigrantes peso a peso, financiando a Academia durante moitos anos desde a Habana. Como moitas cousas, viñeron para Galicia lavadoiros públicos. Hoxe poñer unha lavadora, tocar un botón, pero non había luz eléctrica, siquiera daquela. Entón, poñer un lavadoiro coberto con a corriente, e podían lavar hasta 10 ou 12 mulleres. Eran reparacións de camiños, eran puestos públicos sanitarios, era a residencia de estudantes de Santiago, era un monumento a Pastor Díaz en Viveiro. Eran moitísimas cousas que fixeron por a libre de Galicia. E xa que estamos, que mencionaba o profesor Alonso Montero, co 150 aniversario da publicación de Cantar en Gallego de Rosalía de Castro, obra fundamental e oral da nosa literatura moderna, digamos que Rosalía de Castro foi venerada en Cuba. Digamos que José Martí citou Rosalía de Castro, citou na memoria en galego, estaba eu. Así que, bien, lea Rosalía de Castro. Digamos que o gran poeta foi mentor de Martí, Mendívil, Rafael María de Mendívil, ten un poema precioso dedicado a Rosalía. E outros crónicos tamén. Cando correba como revistas da Habana convertiron en cintillos negros de loitos a súa morte. Na Catedral de Matanzas fixeron un acto cívico-religioso, un ataúd precioso que levaba encima simbólico, levaba encima unhas coroas de flores, como decía, Cantar en Gallego, e outro decía Follas Novas. Follas Novas é o libro fundamental de Rosalía publicase na Habana. Rosalía hasta Cantar en Gallego en 1963, este que está conmemorando o sesquicentenario, cando se publica, ten na obra, di precio en
España tanto, en La Habana tanto, es decir, que tiña hasta o precio a como se vendía lá, por lo tanto era cosa corriente que circulara en La Habana, que circulara en Cuba, se vendieron por lá. En fin, os foron os galegos tamén os que pagaron o mausoleo de Rosalía de Castro, que está en San Domingo de Bonaparte. Eles non propuxeron que fora para ese convento, nada deso. Os galegos simplemente, a través da revista Galicia Moderna, promoveron que se fixese unha suscripción para erguerlle a Rosalía un monumento en Iria, en Padrón, onde ela estaba enterrada. Reuniron durante centos e centos moito dinheiro, peso a peso, non permitían que ninguén presumira que dese máis un peso. O máximo 30 céntimos, 40, peso seguro, 40, 50, ninguén podía dar máis un peso para esa suscripción popular. Ninguén podía presumir na lei de rico ni nada máis. E logo, cando tiñan unha boa cantidad, todas as semanas publicaba a lista así grandísima de xente, cubanos, non solamente galegos, moitos cubanos contribuíron a creación do mausoleo de Rosalía. Porque se oña morría, que facían con ese diñeiro? Para erguerlle o monumento, o mausoleo en Padrón, en Iria. E dixo, bueno, mira, de aquí para adiante, e vi nas cartas, vais a ocupar de a Sociedade Económica Amigos del País. E a Sociedade Económica ocupóse de trasladar os restos para Santiago. Pero eles dixeron que eles non se metían neso, que eles daban o dinheiro e que o demais era unha decisión do viudo e da xente de Galicia. Claro, me parece moi bien. Hai un gran poeta de Matanzas que traduciu coa axuda dun vasco, actor, que tamén traduciu Follas Novas, primeira traducción de Follas Novas ao castelán, foi feita por este, non me acordo do nome, este gran poeta de Matanzas, Agustín Villaverde, creo que se chama. Foi máis que outro. Lástima que o poeta vasco pensaba presentar esa edición en castelán e en América do Sur, nun recorrido que fixo teatral por Uruguai ou por Buenos Aires, levou nos conseguiu e perdeu. Todo eso nunca máis se publicou en castelán e nada, daquela traducción. Tiña unha nota seguía a ver depresa para non ocuparnos demasiado tempo. En fin, quero agradecer, teño que nombrar un por un, teño que agradecer a Antonio Solano a súa presenza, a Alonso Montero desde Vigo a súa presenza, a Vini Emero, a Luz Fandiño, a muller extraordinaria que conoceu na Xesús en París, eu creo que en Buenos Aires, que unimos a la catedral de Buenos Aires, as pandereiteras de Codeso tan boas, Alfonso García Penas, ao grupo de gaitas Pena do Corvo, a Concha Rousia, a Escola de Teatro que dirixe a nosa amiga de moitos anos, Yolanda. Yolanda foi a que animou, presentou isto. Yolanda que ha habido cos seus nenos un grupo, creo que en Santiago é un grupo sobre todo en Pontecesures. Yolanda Andrei extraordinaria, dedicada completamente aos nenos e a función deste teatro. A Porta Verde do sétimo andar, os Revoltas, que hai un veciño meu que é Bernardino Barreiro, que é de Libre, que está nos Revoltas. O grupo de teatro da AMPA Hai Festa, que é precisamente o que dirixe Yolanda Andrei. O Justo do Boi, pero hai máis, hai, creo que se chama outro amigo que citou aquí, creo que é Silverio. Esta, por suposto, a miña amiga de Bueu, Asun Esteve. En fin, creo que non se me esquece de nada, por lo menos creo que nada fundamental. Quería decir por lo menos esta referencia, e quería sobre todo agradecer aos veciños de Boceixón, non de Boceixón exactamente, sino de Codeso, a presenza do alcalde, a dinámica extraordinaria de María Xosé, de Paulino, e sempre, por sempre, a asociación juvenil a todos, da Pena do Corvo de Codeso, en fin, e a vosa presenza tan entrañable de tantos amigos que algúns viven de mellor. Non vou dicir máis cara, porque xa non quero pensar. Mellor era escoitar o que contaba que o que falan, pero bueno, isto era inevitable decir algo tamén. Para mí, por lo menos, agradecer o que sinto, expresar o que sinto e agradecer o que se fixo aquí nesta entrañable e tiernísima, como diría Castelao, homenaxe. Moitísimas grazas a todos.
certísima altura. Martí ten outras frases moi singulares. Por exemplo, teño 3 presentas aos vaidosos. Dígolles, José Martí dixo, toda a gloria del mundo cabe en un grano de maíz. A outros dixolle, el sol tiene manchas, hai personas que solo ven las manchas y no perciben el resplandor. E outra final, moi apropiada para estes tempos de corrupción. Cuando en el mundo hay muchos hombres sin decoro, hay otros hombres que llevan en sí el decoro de los demás.